Muy buenas tardes a todos, bienvenidos a un nuevo programa de Palco Directo aquí en tu emisora amiga en Fórmula Fan Galicia. 92.3 de tu FM y 99.6 si nos escuchas desde la zona de Coruña. Un saludo también para todos aquellos que nos escuchan desde nuestra página web www.formulafanradio.es. Como ya sabéis, os estaré aquí acompañando durante las 2 próximas horas con la música y todas las novedades de vuestras orquestas favoritas. En esta ocasión le dedicaremos una atención especial al grupo Claxon, del que os hablé durante toda la semana y que seguramente sea, si no la revelación, una de las revelaciones de la temporada en el sector. Un auténtico grupazo. Y ya sabéis que en este programa podéis y debéis participar. Para ello me podéis hacer llegar vuestros mensajes con vuestras preguntas o sugerencias para nuestros amigos de Claxon. Escribís Ferrol, dejáis un espacio y a continuación lo que queráis y me lo enviáis al 27799. Yo mismo se lo transmitiré. Ferrol, un espacio y lo que queráis y lo enviáis al 27799. Y si lo prefieres puedes llamar en directo y hablar directamente con ellos al 981-931714. 981-931714. Y para empezar a entrar en calor en esta tarde de viernes, vamos a escuchar ya un tema de su último trabajo discográfico, último y primero de la banda, ya que es su primer año en activo, un popurrí de temas de Police, algo muy especial, es un grupo con un repertorio un poco especial del que ahora hablaremos. Suena Police y lo hace así, de la mano del grupo Claxon.
Flamenco Directo con Rubén Romeo. Bueno, después de escuchar este pequeño lujo musical, un pequeño homenaje que le rinde el grupo Claxon a The Police, una de las bandas más míticas, tenemos aquí en directo con nosotros, porque lo prometido es deuda, a 3 de los miembros del grupo Claxon, como son Guillermo, Manuel y Pablo. Muy buenas tardes a todos. Hola. ¿Qué tal? Antes de nada, daros las gracias por estar aquí, que ya empezó la temporada de verano. En vuestro caso venís desde lejos y es un placer y un honor para nosotros teneros aquí esta tarde. El placer es nuestro. Bueno, pues contarme un poco cómo es, antes de nada, cómo surge esto de formar un grupo nuevo a estas alturas con la que está cayendo. Sí. ¿Es una aventura que os dio por ahí? Sí, es una aventura pero bueno, estamos con toda la ilusión del mundo por llevar esta empresa adelante que bueno, como tú bien dices, en estos momentos de incertidumbre sobre todo, bueno, pues tenemos que ser un poco positivos y arrancar con esto que al fin y al cabo no deja de ser música y de hacer llegar nuestra música, nuestra forma a lo mejor un poquito más diferente de ver la música y hacerla llegar pues a todas las verbenas, a todo el público que apuesta un poquito por ver, no sé, pues igual grupos diferentes que intenten aportar un poco más de frescura a este sector. Algo distinto a lo que se suele ver por ahí sí, bueno, en la mayoría de los casos. Sin descuidar, lógicamente, al público al cual va dirigido. Pues por supuesto tenemos que hacer música para todo tipo de público, pero siempre cuidando un poquito la calidad de los temas e intentando pues mover a gente pues que baile, que lo pase bien, que escuche temas bonitos, recordarle temas que están ahí a lo mejor un poquito en el olvido, ya pues refrescar un poquito la memoria y un poquito por ahí van los tiros. Sí, bueno, para la gente que ya suele visitar las verbenas y tal, 3 de los miembros de América, bueno, 4 de los miembros de América ya seréis conocidos para mucho, pues para esa gente, porque venís de una de las bandas, de uno de los grupos más míticos como grupo de aquí, del sector de la verbena gallega, como es el Grupo América. Entre ellos tú, Guillermo, Pablo, Iván y Alacrán. Sí, bueno, en el caso de Iván, pues bueno, pues él a última hora decidió pues a lo mejor no llegar a formar finalmente parte de este proyecto, pues porque bueno, pues a lo mejor como tú bien decías antes, el tema de esta incertidumbre que hay, esta pequeña crisis que estamos pasando todos, pues decidió a lo mejor agarrarse a otro palo más, no aventurarse en esta. No aventurarse. Entonces bueno, pues sí, al final está Pablo Morán, guitarra de siempre, de esta formación que hablábamos antes, Miguel Alacrán de batería y un servidor, yo, Guillermo, que sí, la verdad es que llevamos bastantes años en esa formación y bueno, sin querer también pues a lo mejor incidir mucho en ese tema, pero bueno, pues hay buenas costumbres que un poquito se trasladan de esa forma de hacer pues también a Claxon, ¿no? Indiscutiblemente pues es una etapa de vuestra vida y cualquier etapa siempre te acaba marcando de una u otra manera. Efectivamente. Es inevitable. Tú antes de eso estuviste en Solara, que ayer estuvimos aquí con Chapelo, que por cierto os manda saludos tanto a ti como a Alacrán, que igualmente empezasteis con él. Sí. De hecho tenemos una sección aquí dentro del programa donde el artista que entrevistamos un día le deja una pregunta o algo para el artista que viene al día siguiente. Ajá. Y él dijo que la verdad que no sabría qué preguntaros. Y me dijo, yo lo que quiero transmitirles es mis mejores deseos y que todo les vaya genial. Que él dice que musicalmente no tiene duda de que seréis una formación puntera. Y dice, pero en esto no siempre lo musical funciona, hace falta también un poco ese factor suerte, sí, para salir adelante. Y
que ahí tenéis un apoyo, me encargó de transmitirlo y yo aquí os lo transmito de parte de Chapelo. Pues nada, darle muchas gracias a Chapelo, como siempre. Bueno, ¿qué voy a decir de Chapelo? Chapelo es un crack. O sea, lleva tantos y tantos años dedicado a este mundo de la música y él mejor que nadie sabe realmente dónde hay que apuntar para tener éxito con esto. Por eso que nosotros siempre tenemos como referente a este tipo de gente que la verdad merece mucho la pena, y Chapelo es uno de ellos. Solo le quedan 3 años para cumplir sus bodas de oro encima de los escenarios. Exactamente. Una trayectoria así ya lo dice todo. Sí, eso. Sí, merece todo el respeto del mundo. El llegar a 50 años encima de un palco te podrá gustar más o menos, pero algo tiene. Durante 50 años no se tiene suerte. No. Algo tiene. Bueno, y contarnos un poco, bueno, aparte de eso, Alacrán, Pablo y tú, Guillermo, en total sois 6 encima del escenario, que seríais una formación cuarteto de ritmo. Sí. 2 cantantes, bueno, quinteto de ritmo, porque lleváis un músico de estos multiusos, por lo que me han dicho. Yo no os pude ver, de estos que tocan un poquito de todo. Sí, y además los toca todos muy bien, o sea. Sí, que eso es difícil. Hay mucha gente que toca un poquito de todo y mucho de nada, pero lo difícil es encontrar a gente que toque un poco de todo y bien de todo también. Sí, la verdad es que por ese lado tuvimos muchísima suerte en contar con la participación en el proyecto de Edgar Vero. Es un chico que bueno, hace poco más de un año que está aquí en Galicia. Él es cubano, de Guantánamo precisamente, y bueno, él estaba de gira por aquí, por Europa, y se dejaron caer por aquí, por Galicia, y bueno, como ya sabes que hay tanta y tanta gente dedicada al sector de ese país aquí, y al final nada, pues ya está echando raíces y contamos con ella. La verdad es que es una aportación muy, muy interesante para el grupo, muy interesante. Sin duda. Tanto en la voz como, bueno, el piano, percusión, guitarra, saxo, muy válido. Muy válido. Y los cantantes también, por lo que yo tengo entendido, o sea, ya tienen una trayectoria como cantantes, lógicamente, pero alejada de lo que es el mundo de la pachanga, ¿puede ser? Sí, efectivamente. Si hablamos ya de Roberto, bueno, es un chaval que tiene también unos estudios musicales bastante dilatados. En el toco del saxo, formó parte de una big band en Santiago conocida. Siempre le gustó mucho cantar. Lo que pasa es que, bueno, no se veía él dentro de este mundillo de orquestas y verbenas. Siempre tiró hacia, bueno, formaciones pues a lo mejor más arraigadas, pues a lo mejor al pop, al rock, sí, a otros estilos musicales. Efectivamente. Entonces, bueno, digamos que el corte del grupo, lo que te decía antes, sin descuidar siempre lo que es la verbena, porque vivimos de eso y tenemos que contentar a todo tipo de público, pero bueno, es una formación, un grupo que puede dar la oportunidad a gente como él, que tienen una gran voz, bueno, pues a meterse ya en temas, en fonduras donde él se va a sentir más realizado, más. Entonces un poquito por ahí tuvimos también la suerte de que él pues accediera a formar parte de este proyecto, y bueno, ahí estamos. Ahí está. Para mí contáis también una cosa muy importante, ya que el labor de los músicos es fundamental, pero hay un señor que casi nadie lo conoce en todas las orquestas, que está abajo en la mesa. Sí. Que puede tirar abajo muchas horas de trabajo en el local de ensayo, como no lo haga bien. Y para mí contáis con el que sin duda es uno de los mejores técnicos que hay circulando en las verbenas aquí en Galicia, un gran técnico, reconocido ya por mucha gente. O sea, no voy a ser yo el primero que lo va a descubrir aquí, ya que llevo una trayectoria, ya pasó por diversas orquestas, tal, y es recordado como en su etapa en la orquesta televisión. Sí. Quizá de ahí sea muy conocido para mucha gente. Sí. Bueno, es que la aportación de Tino, bueno, pues Tino, ¿qué vamos a decir de Tino? Bueno, aparte de ser técnico de sonido, es uno de los pilares de esta historia, y indudablemente para nosotros es una seguridad y una estabilidad saber que todos los días va a estar él ahí. Es impresionante, porque te da una tranquilidad, una seguridad a la hora de subir al escenario que
que hay cosas que no se pagan con dinero y esa es una de ellas, la de subir relajados, tranquilos, de saber que toda esa labor que ha realizado en el invierno, en el ensayo, pues se va a ver reflejada luego abajo. Eso es muy importante para nosotros. Bueno, y para dejar un poquito hablar ahí a tus compañeros. Sí, perfecto. Que hoy te adueñaste ahí un poquito el micro. Este es un acaparador, Sí. Y contarme un poco así. Bueno, ya lo dijo, lleváis un repertorio un poquito distinto a la mayoría, sin descuidar. Hacéis una apuesta muy clara por las voces. De hecho, yo vi alguna cosa a través de internet. Sois una agrupación que vais a cuidar mucho ese tema, incluso hacéis temas a capela. Y bueno, buscáis arropar prácticamente todos los temas mucho con las voces. Una selección musical quizá os preocupa menos qué es lo que suena en los 40 principales y más el tocar algo que se adapte y que tenga cierta calidad. Vamos a ver, ¿Cuál es un poco vuestra filosofía? Buenas tardes, Rubén, gracias por invitarnos a vir por aquí e buenas tardes a toda a xente de Ferrol, de Coruña, de Galicia que está escoitando e do estranxeiro tamén. O mundo do directo, o mundo de facer un espectáculo para todo tipo de público non é fácil, é complicado, non é a mesma cousa que todo o mundo sabe, que facer unha música propia, ter un estilo definido e facer concertos nunha onda de rock, de folk, de funky ou de clásico. É distinto. O mundo da festa, o mundo, digamos, do directo, Galicia ten unha tradición pois moi longa de anos, ¿no? É moi arraigada dese tipo de festas, e entonces pois está claro que para facer un repertorio que funcione, que teña unha gran dose de personalidade, hai que traballar moito, escoitar moito, estar tamén aos 40 principais hai que escoitar tamén, por suposto, ¿no? Todo, pero non desbotar nada do que soa ou do que soou, respetando todos os estilos, ¿no? Pero tratando sempre de ter algo, unha personalidade nunha palabra. Non é unha cuestión, digamos, tampouco xenuína, é dicir, é como se faz traxes, terás que facer traxes que teñan calidade, pero terás que poñerlle un selo de teu, sí. ¿No? Pois eso é unha forma o que estamos facendo nós e o que supoño que deberá facer calquera. É dicir, non é ningún invento tampouco, é dicir, buscar por que te gusta este grupo, por que te gusta aquela orquesta, por algo, pois é algo, é o que hai que buscar. Eu sempre dixen, dentro das agrupacións aquí se leva moito o tema de pois eu como son, por exemplo, eu faigo símil co fútbol. A xente que é do Madrid din, pois Cristiano é moi bon, pero non din que Messi é un paquete, din que Cristiano é mellor. Sin embargo, na música no, a mí me gusta, como me gusta o latino, pois aquel que canta pop, non, iso é unha merda, o sea, o bon é o latino. Todo o que non sea o teu gusto parece ser que non vale para nada. Eu non me gusta diferenciar as agrupacións entre boas e malas, porque digo que para gusto se pintan colores. Home, hai algunhas cousas, como no fútbol tamén hai algún que non lle dá unha pelota nin por casualidade, pois na música tamén hai algún deses que non. Pero a maioría que se dedica ao sector profesional pois ten o seu estilo, que che pode gustar máis, menos, pode ter máis calidad, menos, pero bueno, eu diferencio entre a xente que aporta algo. Eu sempre digo, hai unhas formacións, eu sempre poño os mesmos exemplos, xente que leva moitos anos, como os Satélites, como a Trébol, como a París ou tal, que teñen un sello, casi o reconoces sin ver o palco, sin nada. Estás chegando á festa, escoitas así a música de fondo e dis, está tocando pois a París ou os Satélites ou América ou tal. Hai certas agrupacións que levan moitos anos, se identifican, teñen o seu sello por la forma de tocar, por los arreglos, por o estilo musical, por un pouco por todo. E logo hai un montón de agrupacións que lles cambias o palco, lles cambias tal, e todas tocan o mismo. Eu dentro desas que teñen o seu sello, eu podo respetar que me digan, pois a mí me gusta máis pois a París e non os Satélites. Bueno, pois vale, pero non me digas que os Satélites son malos, non. Os Satélites non me gusta o seu estilo, pero, olliño, é unha señora orquesta, por algo leva 70 anos funcionando.
que non cuadre tanto comigo, que a mí me cuadre máis pois a París ou Panorama ou a Trébol, pois vale, me cuadra máis, pero non. E na música temos moito ese efecto. Bueno, pasa na música e pasa en moitos ámbitos, é dicir, opinar é gratis, non? E a ninguén se lle pide ningún máster, ningún título para opinar, é dicir, todo o mundo ten dereito a decir o que realmente lle apetece, non? Pero bueno, estas cuestiones de valoracións, quen é mellor, quen é aquel bo e malo, non existen realmente mellores nin peores, é dicir, hai gustos, non? Hai a veces xente que fai ese tipo de competicións ou tal e cual, non? A cuestión está que un espectáculo ten que enganchar a un público. Si conecta co público, o espectáculo evidentemente ten unha calidade xa en si mesma. A mellor, pois, depende que tipo de público tamén, é dicir, que os públicos non son sempre iguais, pero é público, e o público é o máis importante. É dicir, que un espectáculo pode estar moi ben diseñado, pero se non se distribúe ben para un público determinado, pois eso non funciona. Entonces, de alguna forma, decir que, claro, si a mellor hai unha orquesta ou un grupo moi de festa e o ambiente é moi de jazz, eso non vai funcionar. Viceversa, si a mellor o grupo é moi de jazz e o ambiente é moi de festa, pois a mellor tampouco. É dicir, que as cousas teñen o seu sitio, digamos, non? E digamos que na man dos músicos está, a mellor, pois procurar, digamos, abrir un certo ámbito de estilos que a veces parece que está un pouco pechado, parece, pero non ten por que ser así, parece que está un pouco pechado, a mellor a certos estilos moi arraigados, pero hai máis estilos, hai moitos estilos que a mellor pois teñen todavía que abrirse camiño no ámbito das festas. As festas son ámbitos de diversión, de espectáculo, de que a xente o pase ben, de que lle guste unha persoa como cante, como fan as voces, como tocan, como fan os arranxos, o visual, como soa. Dicir, lógicamente é un lugar de reunión, de contacto de xente. Tamén é un negocio, a xente vende moitas bebidas, a xente consume, dicir, é unha historia. O tema das festas en Galicia, sobre todo, porque en outros sitios con outras formacións temos tocado fora de Galicia tamén, e tamén hai festas, pero a mellor non, digamos, co mesma intensidade que hai aquí en Galicia. En Galicia está moi arraigado todo pola cuestión de moitas veces das parroquias e tal, non? Pero eu creo que Galicia solo se pode comparar con Asturias a nivel de verbena. Sí, non, Asturias en ese sentido é prácticamente igual, o sea, que Galicia, non? Hai unha forma de facer as cousas moi parecida, pero a mellor máis ao sur xa é un pouco máis diferente, pero bueno, é igual, ainda que sexa diferente, a xente ten ganas de celebrar algo, sexa un patrón ou sexa unha festa gastronómica ou sexa unha festa cultural de calquer tipo, e digamos a música en directo, que é do que se trata. A música en directo é unha motivación que ten un valor para o público que non se pode medir. Un disco pode estar ben grabado, ben tocado, pero o directo, o público habitual, o sea, calquer persoa, nós como público e a xente que vai a vernos ou a escoitarnos, ou a xente que vai ver a outros, como público, penso que temos todos unha valoración do músico en directo, porque é un risco enorme que se corre, é como un trapecista sen rede. Sí, no, eu no que me meto moito, que decía antes, de feito que en algúns casos enfadado simbólicamente, me teño enfadado así con algún compañeiro, decía, isto non vale para nada, tal, e decía, vamos a ver, dame un motivo, algo objetivo para decir que non vale para nada. Dime que non che guste, vou non respetar toda a vida, pero dame un solo motivo objetivo de decirme, isto non vale para nada por isto, e non son capaces de darme ningún solo. Inda eu que me considero, pois estudiei música, sei o que é estar encima dun escenario e tal, non me atrevo a valoralo desa maneira, para canto máis alguén que non ten coñecimientos de música, nin que nunca estudiou, que non sabe o que é subir a un escenario tal, para valoralo desa maneira. A min, eu podo respetar sempre que me digan, pois non me gusta, vale, eu iso respeto, igual que a un lle gusta o roso e outro negro. E nós como profesionais, como xente que temos colegas na profesión, o primeiro que facemos é respetar a todos os que traballamos nesto, os membros do noso grupo, pero tamén os membros de outros grupos das orquestas, porque hai unha tradición aquí en Galicia que para nós supón un respeto increíble, é dicir, primeiro respetar
todo o que fan porque están facendo un traballo todo o mundo. Unhas cousas a mellor se poden gustar máis, outras cousas se gustarán menos, pero en principio respetar o traballo que fa todo Dios, eso evidentemente, eso está clarísimo. No, aparte eu penso sinceramente en calquera formación que vayas, e vosotros levades moitos anos, podrían ser máis grandes, máis pequeñas, mellores, peores, máis dun gusto, máis de outro, pero sempre se pode aprender algo. Sempre hai algún músico que che pois fíjate, este fai isto así tal. Quizá os músicos somos os peores críticos porque somos os que máis nos fijamos nos pequenos detalles. Entonces temos elementos de xuicio que a mellor hai moita xente que non dispón desa información, a mellor, ou non está habituado, pero está claro, digamos, que calquer persoa ten un oído, sí. ten uns ollos, é dicir, a sensibilidade está aí para ser apreciada, ¿no? Entonces, pues, para apreciar, digamos, o que se lle bota, digamos, o que se canta, o que se toca. Si eso se consigue, evidentemente, como decía Miguel Ríos, pues xa está todo. O demais se pode olvidar, ¿no? O sea, si se conecta. Volvendo ao que decías antes, en canto ás formacións, eu penso que hoxe en día cada un pode ter o seu estilo tal, e gracias a que os estilos se foron variando e foi o mundo da verbena foi abrindo paso a novos estilos, pop, rock, latino, música actual, música disco, conseguimos que por fin a xente nova empezara a volver ás festas, porque fai uns anos aí atrás isto pasou un momento duro en canto que chegabas ás festas e a media edad era de 40-50 anos para arriba. Cando encontrabas unha pandilla de 15 chavales de 20 anos dentro, aquilo era un milagro. Hoxe en día esa tendencia fomos invertendo pouco a pouco, gracias a que se abreu, certa xente apostou por cambiar radicalmente. Algúns tivemos algunha responsabilidade en esa historia desde hai moitos anos, precisamente porque o repertorio que tivemos noutras formacións sempre foi orientado a buscar conectar coa xuventude. Porque é o motor das festas, o sea, é o motor do público, digamos. Evidentemente todo o mundo ten dereito a querer ter un espectáculo, a xente maior, de calquera edad, todo o mundo ten dereito, pero unha festa popular potente é unha festa de xente xove, eso está claro. Entonces, de alguna forma, o que non se pode facer é a unha xente xove dicir, vente para aquí que nós imos che dar, digamos, unha caldeirada de todo. Eso é moi complicado, decir que aparte, antes ti ibas a unha festa, eu vivido non encima do escenario, pero de ir a festas con meus pais, e ti chegabas, era primeiro tema, paso doble, segundo tema, ranchera, terceiro tema, cumbia, cuarto tema, paso doble, quinto, ranchera, sexto, cumbia, polo medio un merengue, e ao final unha canción bonita en plan Titanic para despedirnos. Acabouse o primeiro pase, segundo pase, primeiro tema, paso doble, segundo, cumbia, terceiro, ranchera. E iso a xente estás comentando como iso a xente nova pouco a pouco foi nabotando, porque claro, a xente con maior ou menor acerto daquela xente nova pois tirada por outro lado, pola música disco, polo pop, polo rock, e se non lle das iso a xente nova empeza a escapar, íbase pos pubs, pas discotecas, e unha festa tipo de haber 4 ou 5 mil matrimonios ali que dis que boa, moitísima xente, un festón tal. Pero se hai 500 rapaces diante do palco, a festa vívese de outra maneira. O que está sucedendo ahora en moitas festas aquí en Galicia, onde hai moita xuventude, eso vivímoslo nós hai anos en Asturias, no centro de Castela, en Segovia, por aí, hai moitos anos onde a xente xoven acudía ás festas sempre. O sistema non iba prácticamente aos discobares, con todo o respeto ao mellor para os seus negocios, pero iban despois da festa. Pero na hora da festa estaban no campo da festa e participaban. Entonces, bueno, iso, digamos, significa algo, decir que aquí ahora se está facendo o que xa se facía en outros sitios antes. Cando iba a Asturias sentía envidia sana, ti veías esa cantidad de rapaces alidiante coas caixas de silvina e veña festa e tal, e sentía unha envidia sana que ti chegabas aquí ao patrón teu, aquí ao pé da casa, e veías con todo o respeto, pois eso, os matrimonios de sempre, e logo os 4 músicos de orquestas que non tocaban ese día tal, e uns cuantos rapaces de 15 ou 16 anos ali diante, acabouse. E ti chegabas a Asturias e ibas tocar a Navia por aí, a Pola de Xiero tal,
chegabas ali e veías a xente en avalancha, centos de rapaces novos, e veña festa, e veña tal. Sí, son moitos kilómetros, que é o peor que nos ten sucedido polo corpo, pero a verdad que chegar, digamos, e ver un ambiente con tantas gañas de festa, xente xoven, motiva, da igual, olvidas, digamos, son 400 kilómetros de ida e outros tantos de volta, 800 kilómetros, o mellor, bueno, moitas veces a mellor fanse varias actuacións seguidas para aproveitar a viaxe e tal, non? Pero chega un momento que xa, en canto ves, digamos, que ese ambiente está aí receptivo, olvidaste de todo eso e, bueno, tratas de conectar, e se conecta, claro, cando a xente está con esas gañas, pois lógicamente se conecta moito máis facilmente. O chollo lévase de outra maneira, claro, no escenario. Claro. Parece que pasa máis rápido o pase, parece que esa hora e media de pase que pasa moito, sí, xa pasou, xa se acabou, porque conectas con máis facilidade, a xente é receptiva, ten gañas de festa, é fundamental. E bueno, estamos deixando aquí un poquinho a noso amigo Manuel aquí de lado, que non di nada, escoita. Hai que escoitar, tío. Hai que escoitar. Para aprender, hai que escoitar para aprender. Ti levas un pouco a parte organizativa, o que se come, o que sería o road manager trasladado a grandes artistas. Sí, bueno, eu chamome máis ben Chico Vepor. O Chico Vepor. Sí, ve por la comisión e habla con ellos, ve por el representante e habla con eles, sabes? Bueno, sí, é unha labor que o teñen todos os grupos e todas as orquestas, sí. Por dicilo de alguén que estuvo ayer aquí, Chapelo fai non igual que eu, o sea, unha labor así, máis ou menos. Sí, pero Chapelo nun momento decía que se iba a dedicar solo a iso, pero non é capaz de deixar o micro. Eu estou pensando en cantar tamén, tío. De feito, quería che pedir se acabando o programa podía botarlle unha eu aquí. Sí, non hai problema. Tedes os micros abertos. Bueno, sabes que a partir de mañá non tes programa, xa. Oye, era un desafío. Hoxe ao final non poidestes vir todos, pero eu vos tiña preparado unha media encerrona. Así. Se viñades todos, de feito vos dixera de vir todos cando falei contigo, porque vos iba a decir de cantar un tema a capela en directo. Sería fantástico, pero non sería, eso non sería un encerrón, eso sería fantástico, porque é o que nos gusta facer. O sea que, o que pasa é que, bueno, non puido ser, porque por compromisos diferentes, pero eso cando iras. Sí, que por certo lle mando un saludo a Alacrán, que foi papá recentemente. Sí. Desexolle o mellor, e a ver cando o vexo un día. Sempre falamos de vernos un día fora do traballo. Ajá. Igual que con Guillermo e con Pablo, que eu teño a sorte de considerarvos amigos, inda que temos pouca relación, coincidimos polas festas adiante. Eu me acordo ainda a primeira vez que vos vin tocar, me acordarei toda a vida, porque foi unha anécdota. Bueno, vosotros estades nese outro grupo no que vides, e me acordo que eu tocaba daquele, tocáramos unha boda nun restaurante ali cerca de Casteláns, que era onde tocabais vosotros. Vosotros estades tocando en Casteláns co grupo Océano fai un montón de anos, cerca de Mondariz, por aí. Me acordo que veu un representante, a boda foi pola tarde, veu un representante, nos pagou, tal, moi ben. Por que non vos quedades? Hai festa aquí ao lado, en Casteláns, están tales grupos, tal, vida hasta ali. Eu, daquele era o primeiro ano que estaba nesa agrupación, eu era o que conducíes, digo, nin de broma, un sábado que podo salir cos amigos, que chego a Ferrol a tempo, vamos todos pa Ferrol, e todos os demais do grupo, vamos a velos, estos a ti vai che gustar, tal. As orquestas, o que falamos daquela, todo o mundo toca o mismo, tal, que no, vamos, como querían ir todos, tampouco tiñas moita solución. Bueno, pues hai que fastidiarse, hai que ir. Eu me acordo que chegamos, estaba tocando Océano, vosotros ainda e daquela era desde as poucas, ainda que levaba dese escenario móvil, ainda non estaba tan estendido iso. Océano estaba no palquiño de madeira ali. Primeiro tema, Eloís de Tino Casal, segundo tema, It's a Kind of Magic de Queen. E xa dixen, me acordo que poñía diferentes, e dixen, teñen razón, son diferentes, podrá gustar máis ou menos. E me chamou a atención esos, porque se hoxe en día é atrevido levar un repertorio así, fai anos era un bombazo, o sea, daquela non é que fora atrevido, daquela era un bombazo tremendo. Me chamou moitísimo a atención iso. E logo cando fixestes un tema a capela, iso non se veía aquí, o sea, iso tiñas que ir a conciertos por aí, a auditorios, a teatros para ver cousas así. Poido respetar que a alguén non lle guste, pero eu aquel día salín dali e dixen, o mérito que ten subir a un palco
encima nun campo de festa por aí, facer todo brao, isto indo contra toda a corriente daquela, para min eso ten un mérito e un valor impresionante. Vamos a ver, hai unha aparte de que é certo, evidentemente hai un mérito, pero como pode haber tamén outras profesións, é dicir, tampouco a música se diferencia de outras profesións. A xente que se molla no seu traballo, que quere que deixar un selo, e iso é moi difícil innovar en un sector. Sí, eu penso que vosotros sodes xente que innovou, que fixo algo distinto aos demais. Podrá gustar máis ou menos, iso é cuestión de gustos. Hai unha certa tendencia a pensar, por exemplo, que popularmente, digamos, ¿no? Que a música das festas, que as orquestas, que como con certa displicencia, como isto é unha carallada, isto parece unha orquesta, ou así, ¿no? Parece ben, sí, de feito se di tocar pachanga como algo de desmérito, como de desmérito, ¿no? A mí non me gusta utilizar a palabra pachanga porque normalmente a xente sempre utiliza pachanga con algo de desprecio, e de feito existe a palabra pachanga en outros ámbitos, en fútbol, por exemplo. Eu non son futbolero, pero sei que vamos a facer unha pachanguita, ¿no? O sea, xogar un partido, algo sin mérito, un partido sin trascendencia entre amigos ou entre tal igual, e entonces a xente utiliza pachanga tamén. Hai un ritmo que é un ritmo de pachanga, pero cando se utiliza con certo desprecio, ¿no? Sí. Hai músicas, digamos, que teñen prestigio e hai a pachanga. Ben, a mí non gusta utilizar eso. Eu son un músico profesional e prefiro tomalo así. Evidentemente hai xente que me considerará mellor, peor, tal, pero sempre tomei este traballo porque é un traballo do que levo vivindo 30 e tantos anos, me deu de comer, alimentei a minha familia, cobrei todos os meses, e de alguma forma eso é algo, solamente eso ten un respeto, ¿no? Sí. Entonces, e sobre todo hoxe que a xente está coa crise en todas partes, é dicir, debería ter en consideración que a xente que traballamos no ámbito destas festas, das verbenas, como en calquer outro sector, son xente que curramos ou que ganamos. Entonces quer decir que por que o facemos? Porque hai un público que o demanda, ¿no? A veces, por exemplo, tratamos de poñer ese selo ou a mellor innovar, no buscar repertorio, algo que habitualmente a xente non fai. Por qué? Tamén para decirlle a todo o mundo, mira, isto non é o que vos pensades que é un rollo facilón, chungo, o sea que non, é un traballo como todo calquera, é un traballo onde a xente ten que estruxarse os miolos para decir que vamos a facer hoxe, ou mañán, ou que esta temporada, para que isto teña un sentido, para que a xente nos pueda contratar que lle guste. Que significa? Eso, mollarse, decir, ir ao local de ensayo, escoitar un cento de temas, a ver que montamos, e unha vez que decidimos o repertorio, pasar a facer os papeles, estudiar eses papeles, acoplarlos, ensamblar o grupo. Pero é que ademais a resposta que atopamos entre o público é fantástica. Sempre a resposta a xente, o primeiro que agora, digamos, con este grupo, as poucas actuacións que levamos feitas, pero digamos que co ese mesmo criterio de antes, pero é que vos facedes cousas que non fai ninguén. Sí. Eso... E a xente se sorprende muitísimo, entendes? Por qué? Porque iso que realmente de choca, porque a mellor en principio vai a festa porque é San Ramón, pero non saben quen toca ali. Sí. E de repente atopan algo que lle chama a atención. Eso que cho veñan a decir o que lle comenten a alguén, eso para nós, vamos, eso é a maior forma de que te paguen, entendes? Bueno, e eso é unha forma de falar. Nos cobramos e tratamos de cobrar o mellor posible, porque, como decía Fran Zappa, vivimos desto e isto estamos aquí porque cobramos, entendes? E tamén o decía o Rolling Stones, isto é rock and roll nada máis, pero isto ten que funcionar como un negocio. A mí hai xente que me di, vos queixades os músicos, total, tocades, o sea, ganades a vida tocando o que vos gusta. E dixen, é verdad, o que toca o saxo é porque lle gusta, o que toca a guitarra é porque lle gusta, pero se non fora por cartos tocaríamos o que nos gusta, cando nos gusta e donde nos gusta. Exactamente. En canto ti me dis, tens que tocar tal día, tal hora, en tal sitio, e tens que tocar isto,
Daquilo xa é unha obligación e as obligacións se pagan. Sí, no, pero eso, volvo a dicir o mesmo, eso tampouco é unha cousa absolutamente negativa, é dicir, podes estar tocando unha música que non te gusta, pero como eres un actor, como te consideras un actor, tens que tocar para a xente ten que disfrutar con esa música que estás facendo a ti, que non te gusta moito, pero tocouche en ese momento facela, e, bueno, tiras para diante tamén, entendes? E aparte acabas metendo no papel, eu penso que hasta os temas que non se gustan cando estás montando no local de ensayo, e acabas pillando o truquillo e te acaba, home, tanto como gustar non, pero lle acabas pillando o rolliño e xa parece que xa non se disgusta tanto, que xa lle pillas algo porque te acabas metendo nese papel. Eu sempre digo que unha vez que estás encima do escenario que se levanta o telón é como se cambiar un pouquiño a atmósfera, os músicos se meten no seu mundillo, te olvidas un pouquiño da xente aí e estás vivindo o teu papel, non é que o estés interpretando, estás vivindo. Sí, no, estás facendo un poquinho, pero eres consciente de que esa xente que está adiante aí, que pagou a mellor por unha parte, digamos, das cuotas ou que pagou na barra consumindo algo, o sea, que aportou algo, pois necesita ser correspondida. Sí, non, está claro. Antes de seguir así coa entrevista, vamos coitar outro tema para que a xente teña a oportunidade de conocer máis o grupo Claxon, que é así un tema a capela, por exemplo, que tedes algún grabado aquí no CD. Cal é a pista 8, que é Englishman in New York. Sí, un tema de Sting. Un tema de Sting interpretado a capela, que nos trae o grupo Claxon, e que sona así de ben. Despois continuamos aquí con eles. Sona Sting. Don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast on one side. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking the Fifth Avenue. See me walking down. I can't hear on my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners make it manners, someone said, but he's a hero of a day. But there's some lot to suffer, you know that's what's mine. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Modesty, propriety, can lead to notoriety. You could end up as the only one. You could end up as the only one. Gentleness, sobriety, are right in this society. Another kind that's brighter than the sun. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Be yourself, no matter what they say. I'm a legal alien.
Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. La radio positiva. ¿Te gusta bailar? Pues ven a hacerlo con nosotros. En Disco Chic te esperamos todos los fines de semana a partir de la 1. Disco Chic, Ferrol, Zona Inferniño. Ven a conocer la nueva frontera, en la carretera de La Cabana 2931 Ferrol, enfrente a la gasolinera. Disfruta de la mejor cocina tradicional para tus bodas, bautizos, comuniones, cenas de empresa o amigos. Pídenos presupuesto sin compromiso en el 981 31 46 02. En Restaurante Parrillada La Frontera también disponemos de lunes a viernes de menú del día con una gran variedad de platos por solo 9 euros. Los sábados a mediodía tendrás un menú especial por 10 euros y los domingos por 14. Además, los sábados a partir de las 10 de la noche te ofrecemos la mejor parrillada mixta de carne con bebida, postre, café y chupito por solo 13 euros. Todo esto disfrutando del mejor ambiente y con el mejor servicio. Restaurante Parrillada La Frontera. Sin duda, la mejor elección. La publicidad es garantía de calidad. Si quieres anunciarte en nuestra emisora, llama al 981 93 17 14. 981 93 17 14. Porque lo clásico no conoce de modas, en La Reserva seguimos de copas. Ven a tomarlas con nosotros todos los fines de semana a partir de las 11 de la noche. La Reserva, Ferrol, Zona Inferniño. Para ti yo soy, para ti yo soy. Restaurante La Mamma Romana, en Narón. Si quieres disfrutar y sentir el mayor placer que el paladar te puede dar, no dudes en venir a conocernos y disfrutar nuestra carta. Pastas, pizzas, ensaladas, carnes o pescados, todo lo podrás encontrar en La Mamma Romana, rodeado de un ambiente único y muy agradable, con el trato más profesionalizado que hará de cada comida un momento inolvidable. No dudes en hacernos tus reservas o pedirnos presupuesto sin compromiso para tus festejos, llamándonos al 881 93 7807. Te ofreceremos un sinfín de posibilidades para hacer que tus cenas de empresa, reuniones de amigos, celebraciones, despedidas de soltero o soltera sean todo un éxito. Menús desde tan solo 15 euros por persona. Menú del día con postre o café por tan solo 9,50 euros. Ven a descubrirnos. En nuestra vitrina tenemos reconocimientos como el Plato de Oro de Radioturismo del 2012 o el diploma y la medalla de oro de la Cofradía Gastronómica Luso-Galaica. Aún así, nuestro mayor premio es ver la cara de satisfacción de nuestros clientes cuando nos visitan. Restaurante La Mamma Romana, para hacer que tus comidas sean experiencias inolvidables. Calle Pista Isolina número 3, La Gándara, Narón. ¿Con quién juegas tú? ¿Con quién juegas tú? Solamente una bambola. Este es un anuncio de especial interés para todas las comisiones de fiestas. En Fórmula Fan os ofrecemos tarifas especiales para promocionar vuestros eventos. En nuestra radio dedicamos 2 horas diarias al mundo de las orquestas. Un escaparate ideal para que todo el mundo sepa de vuestras actividades. No lo dudes, llámanos al 981 355341 y te informaremos sin compromiso. 981 355341.
Fórmula Fan Radio 92.3 FM. Saluda a tus amigos, familiares o compañeros de trabajo. Pídenos también tu canción preferida. Envía un SMS con la palabra clave Ferrol, espacio tu texto al 27799. Coste del SMS 1,42 €, impuestos incluidos. Fórmula Fan, la música positiva. Palco Directo con Rubén Romeo. Bueno, y cuando apenas faltan un par de minutos para que den las 4 de la tarde, seguimos aquí en Palco Directo, en el programa que te trae todas las novedades del mundo de la verbena y el espectáculo en general. Hoy lo hacemos acompañados de nuestros amigos Manuel, Guillermo y Pablo del grupo Claxon, el que sin duda será una de las revelaciones del sector este verano, sin ningún tipo de duda. Y no es por hacerle la pelota, que son amigos míos, pero sinceramente así lo creo. Es algo nuevo, fresco, y por la gente que llevan, aunque todavía no tuve el placer de verlos, seguramente con un espectáculo muy bueno. De hecho, yo las pocas críticas que oí de vosotros hasta ahora, todas han sido enormemente buenas. Se agradece. Enormemente buenas. De vuestra primera fecha en Carnota oí hablar mucho y todo lo que oí fue bueno. O sea que, y vosotros mismos me decíais que no era todavía la fecha con la que más contentos estabais. O sea que... Foi un día máis de chuvia e todo eso, hubo problemas, depende, a chuvia sempre a veces xoga mal pasadas, pero bueno, as cosas é o que hai. Sí, cousas do directo, que se suelen decir, hai que tirar pa diante. Bueno, falando así un pouco, eu máis ou menos, ou a xente que vos conoce, máis ou menos pode facer unha idea, co que xa falamos de que é o grupo Claxon, que enfoque ten e tal. Pero vosotros, que sodes implicados, agora que habrá moita xente que vos está escoitando que non sabe o que é o grupo Claxon, e que ao mellor non vos conocía tampouco da vosa etapa anterior, como definiríades vosotros o grupo? Quizá esta pregunta vai máis un poquinho para Manuel, que aparte de relacións públicas, como lle venderías ti o grupo a aqueles que non vos conoce? Como lle falarías del? Bueno, eu creo que sobre todo música de calidad. Eu sempre falo con eles e sempre lle digo que dá igual o que fagan, eles fano diferente, fano de outra forma. Tanto da que toquen un pupurri de Police como que toquen un pupurri de Georgie Dan, é igual. Eles son aí diferente, fano diferente, é un espectáculo diferente, é un espectáculo para a xente, para as comisións de festas, para o público, para divertir a xente, xa coa que está caindo, pois que menos que o día que teñen a festa o pasen ben, non? Pois nós estamos nesa labor, non? De facer que o público o pase ben. Iso non quere decir que non fagamos unha música con moita calidad. A verdade é que son uns músicos estupendos. O que pasa que a mí non me queren de cantante, non sei por qué. Pero a verdade é que vamos, temos unha agrupación, a verdade, que é moi boa. Eu oín que eras moi guapo e que lles quitabas todas as cativas, entonces por iso non te querían deixar subir ao palco. Iso ten que ser unha leyenda urbana, vamos, destas de tiren para atrás, vamos. Guillermo dixo que as quería todas para él. Sí. Menos mal que a moza non me está escuitando, sino... ao mellor é por iso, vaino pensando. Bueno, entonces terían un problema de visión bastante grave, pero no, non creo que sea por eso. Será porque desafino casi falando hasta. No, a ver, o enfoque do grupo é un enfoque pa verbena, pa xente, pa que o pase ben, pa que disfrute. E iso non quita que sexa un grupo que dentro de 2 ou 3 anos ou 4 ou 5 vai ter un sello de identidade propio e que a xente vai reconocer por certas cousas que fai que non fai nadie, por certas, sobre todo por a calidad que ten musical. Eu penso que eso é o que nos diferencia de casi todo o mundo. Despois, o obxectivo é o mesmo que todos, o sea, que o público pase ben, as comisións queden contentas e os representantes pues, se den traballo porque non teñen problemas contigo. Eso basicamente é o enfoque que nós temos.
Sí, un enfoque bastante realista que é moi fácil de decir, pero difícil de conseguir. Moi difícil de conseguir, sí. Moi difícil de conseguir. Nos estamos neso. Bueno, desde logo vos apoyastes vosotros, por así decir, non seguir esa trayectoria habitual, a trayectoria habitual de as formacións novas que salen empezar un pouco por abaixo, por así decir, ves o típico grupo que eran 8, que po ano que ven a ver se metemos un máis, somos 9, e po seguinte un escenario un pouquinho máis grande, po seguinte pois metemos outros máis, xa somos 10. Vosotros apostastes por salir desde o principio ao nivel grande, grandes músicos, gran montaxe, gran sonido, gran técnico, unha apuesta calquera apuesta ahora mismo nesta temporada sería arriesgada. Isto é xogar, como se di, ou a todo ou nada. Bueno, sí, ao mellor somos un pouco máis atrevidos co resto, pero bueno, como che dicía antes cando estábamos comendo, o cementerio está cheo de valientes, Pero o que non arrisca nunca nada consigue. Eso tamén é verdad, por eso nos arriscamos. Entonces, bueno, eu creo que é unha formación que vai dar os seus frutos, é un traballo, moito traballo de ensayo, moito traballo que levamos xa moito tempo, aunque levamos 4 actuacións, xa levamos un traballo moi grande detrás. Penso que ese traballo vai dar os seus frutos, a xente vai a demandar o grupo Claxon porque é diferente ao resto, porque ofrece cousas alternativas, e sin deixar de pasalo ben na festa, pois tes cousas que non podrás atopar en outros sitios. Exactamente. Pois eu, desde logo, teño moitas ganas de vervos, ojalá vos poida axudar a facer algunha fechiña por aquí. Eu intentarei aportar o meu grau de arena, inda que non é unha época fácil pa naide, especialmente cando algo empeza, é especialmente difícil. Vosotros sabedes un pouquiño como vai isto, é especialmente difícil, pero bueno, sinceramente creo que se pode apostar por xente como a vos, e xa digo, eu sin vervos, xa cando empecé a falar de vos tal, xa dixen pola xente que levan, pola infraestructura que levan e tal, eso debe ser algo de bastante calidad. Non é, insisto, non é por facervos a pelota ni nada que se lle parezca, porque así o penso realmente. Eu, de feito, cando eu tocaba, e vosotros sabedes, días libres que tiña no medio, teño feito 100 e pico kilómetros cos amigos para irvos a ver, non o faigo habitualmente, entonces por algo será, porque xa daquela aportabades algo distinto, algo que non atopabas, sinceramente. Por aí, esa forma de entender a música, de entender a verbena, totalmente distinta aos demais, que habrá quen lle guste moito e habrá quen non lle guste nada, é igual de respetable, pero naide pode decir que este é o mismo de sempre, non, este é distinto. E sabes que te agradecemos as viaxes que tes feito, e daquela formación aquí está o guitarra, o baixo e a batería, e aparte están Roberto, como comentabas antes, para a xente que se vai incorporando na voz, Edgar tamén en voz e teclados e saxo e instrumentos, e Jacobo González nos teclados e acordeón, piano, é dicir, desa nova formación en voces todos, tratando, digamos, de facer un espectáculo que tenga un poquinho de punto de inflexión interesante, ¿no? E que a xente o pase ben, ¿no? Sí, é o que dicimos, son formacións distintas, pero cunha filosofía, de certo modo, que se lle parece. Non se trata de copiar a naide, senón de ter pois unha mesma liña de traballo, un mismo enfoque, buscar unha personalidade, unha personalidade é algo, distinguirse dos demais de certa maneira. Eso sempre é arriesgado, pero eu penso que merece a pena, que debería de haber incluso máis xente que buscara ese sello propio, ese identificarse, é dicir, nosotros facemos isto desta maneira. Sería o normal. Debería ser o normal. Porque hai moitas agrupacións, o que decíamos antes, que lle cambias o palco, que leven máis ou menos luces movéndose, pero escoitas o repertorio, o 80% do repertorio igual, de unha a outra, é dicir, pues, non sabes quen está tocando, unos sonan mellor, outros peor, outros levan máis metales, menos, máis vatios, máis luces, pero é todo o mismo.
hai certas agrupacións que se poden gustar máis ou menos, pero que teñen o seu sello, a súa forma de facer a festa, de entendela. Como digo eu, son as agrupacións que non se adaptan aos temas do momento, senón que adaptan os temas do momento ao seu estilo. Os que fan iso levan, pa min, algo, aportan esa cousa distinta ao mundo da verbena, que é o que os fai, penso eu, que triunfar, e que ese tipo de formacións son as que acaban aguantando. Por qué? Porque eso, son originales. Todo o que sea diferente aos demais e tal acaba tendo un público, e ese público suele ser fiel. Os que se moven por modas, de decir, pois ora o seu che pego e mañá a cabritiña, pois iso é unha moda que pasa, o ano seguinte quen se acorda do tema do Brao de fai 4 anos? Naide, pero todo o mundo recorda a Freddie Mercury e pasaron máis de 4 anos. Por algo será. Sí. Por algo será. Non era malo, chaval. Sí, o chaval apuntaba maneiras. Sí. Apuntaba maneiras. Pois esas cousas son as que acaban aguantando, salvando as distancias, lógicamente. Isto é Galicia, é o mundo das verbenas, tal. Sinceramente, naide se pode comparar a un xenio a música como era Freddie Mercury. Pero eso, é o aportar algo distinto. Freddie Mercury foi un innovador na súa época, alguén que entendeu o mundo do rock de outra maneira, que adaptou o mundo do rock ao seu estilo e que creou o seu propio estilo con Queen, como ese outras 1000 bandas en outros estilos, sin ser no rock, e por iso perdura, porque son distintos. Todo o mundo identifica un tema do Rolling, ou todo o mundo identifica un tema da CC. Por qué? Porque son distintos ao resto das bandas. Podráche gustar máis ou menos, ou dentro dos cantantes, pois a Albano ou tal. Entendía a música dunha forma distinta, adaptou, creou o seu propio estilo, o seu tal, e iso perdura no tempo. E hoxe en día salen un montón de cantantes líricos que ao mellor cantan de cine, que teñen unha voz increíble, pero que non son capaces de gravar ese estilo propio. E por iso funciona un ano, 2, 3 ou 4, pero acaba desaparecendo e o demais perdura. Leva aí dos anos 70 e sigue sonando, e sigues tocando Gloria e sigue funcionando nas festas. Efectivamente. Por algo é, porque é distinto. Volvendo así un pouco o tema da formación, tedes así algunha fecha por aquí cerca para a xente que vos poida escoitar, algo programado así na provincia da Coruña, por aquí? Sí, bueno, temos non che sabría decir donde ahora mismo, pero sí, hai por aquí algunha cousa. Hai por aquí? Sí, serás informado no seu debido momento e podelo difundir. Eu encantado da vida de difundilo. E máis, se o meu calendario mo permite, prometo ir eu tamén. Bueno, serás ben recibido. Inda que non sea tan cerca, o mellor un día fai unha escapada e vos vou a ver. Ao largo intentarei irvos a ver pronto, que teño ganas xa de vervos, e ao mellor hasta vos chamo pola tarde para tomar unha caña xuntos e todo. Precioso, é un plan precioso. Bueno, eso, volvendo un pouquiño a todo isto, vosotros este ano traballades con oficina que é Sito Mariño, que entrevistamos aquí, pertenecedes a esa oficina. Eu penso que é unha das agencias máis fuertes que hai, cos seus altos e os baixos aquí en Galicia. Como vai o traballo? Sei que é difícil, que é o primeiro ano. Bueno, o traballo vai indo, o sea, a formación é unha formación nova, a oficina é unha oficina de moitos anos, pero formacións do noso tipo non tuvo nunca. Entonces, bueno, é unha labor que estamos neso, que estamos traballando e que vai dar os seus frutos seguro, e que a xente vai apostar por nós seguro, e que vamos a cumplir as expectativas seguro. Eu desde logo apostaría porque sí. Coa que está caindo non é pouco. Non é pouco. No, outras cousas que habría que mellorar, este é un mundo que funciona dunha forma moi rara, porque é un sector que está moi profesionalizado polos músicos, pola infraestructura, pola rede de distribución, pero é un mundo un pouquiño especial porque o motor que move todo isto son as comisións de festas, é a única parte que non cobra.
deste sector, que por eso sempre digo que merecen calquera comisión de festas, e máis hoxe en día coa que está caendo, merece, pero vamos, o mellor. É xente que traballa por 5, 10 ou 15 personas que traballan durante todo o ano para xuntar unhos cartos para facer a festa para todos os do pueblo. Sí, sí, a verdad que sí. Que moitas veces, ainda que non perda cartos na festa, acaba costando cartos porque anda pa aquí, anda pa lo, chama por teléfono, van vendendo rifas por aí, e cando veñen os dos outros pueblos a vender rifas vense obligado a compralas, mil cousas polo estilo, ainda por encima moitas veces son criticados, é que estos tal, é que cual. Os que estamos dentro realmente vemos o que sempre costou facer unha festa e hoxe en día máis. E logo tamén hai outra parte que aí sempre lle achaco, e falo así con moitos compañeiros, e ontes con Chapelo falábamos, está moi profesionalizado todo, pero as agencias e as orquestas e todos consentimos un pouco que haya moitas interferencias no medio, ou xente que non está ao nivel profesional que están todas as agrupacións e os músicos, pois mil problemas que van surgindo ao largo dos braos por aí, que vas atopando con dentro dos representantes igual que dentro dos músicos hai un pouquiño de todo. Non todo o mundo está a ese nivel profesional que, por exemplo, si ofrecen agrupacións como a vosa, que estou seguro que ofrece pola forma de traballar que tedes, e outras moitas, Chapelo, que leva un montón de anos aí, e te acabas atopando un problema por aí nun campo dunha festa ás 6 da mañá e o representante o móvil apagado, e ti estás no medio do monte non se sabe onde, pois a ver como faigo para chegar á festa de mañá, o tráiler aquí enterrado, a ver onde busco un tractor aquí no medio do monte para sacar o tráiler do sitio, mil problemas que quizá antes, cando era de solo músicos, non vos tocaban tan directamente, e ahora que estades máis involucrados no proxecto empezades a ver, que eu sempre lle tiro un pouquiño das orellas, ainda cando veu Xito aquí que o entrevistamos, sempre lle tiro un pouquiño das orellas, decir, oi, hai que, o que ven da festa tamén ten unha labor que non se debería meter o tío máis popular do pueblo, porque sea moi conocido no bar non quere decir que sea un bon representante. Sí, eso é certo. É algo que se vive así desde fora. Pero bueno, ao largo brao, me imagino que todos os que non vos conocen ou que non están tan metidos no mundo, mismo son representantes, irán descubrindo que sodes algo distinto aos demais. Vos den unha oportunidade de sonar, porque aparte de todo isto, vosotros como fixestes para reclutar eso, xente que ven desde fora? Como surgeu a idea de facer Claxon? Como sale este proxecto adiante? Xa o viñades madurando de atrás ou foi un pouco unha locura de veña, pois vámonos facer, pa adiante, sallo que salla? No, bueno, madurado estas cousas a veces si as pensas moito non as faz. A verdade é que si as pensas moito pois o mellor non saben. Foi unha decisión un pouquiño conxunta, pois de vernos en unha situación pois na que había que tomar unha decisión, o sea, ou ben pois o mellor no seu momento en canto hubo esa decisión que falábamos anteriormente, pois coller cada un pois un camiño distinto e probar suerte así, ou ben pois manternos xuntos, unidos e con esa idea pois intentar facer un proxecto pois que fora duradeiro, similar, con as características determinadas, onde se pudera conxuntar un pouquiño pois a profesionalidade dos músicos, eso, coa adaptación ao medio, sempre sendo realistas e sabendo piso, o sea, o terreno que hai que pisar a nivel de que, bueno, pois vamos traballar en verbenas, non vamos a dar conciertos de rock, nin vamos a entrar en sitios onde a xente vai a pagar unha entrada, nin moito menos, o sea, temos que estar mentalizados de que hai que traballar para un sector determinado, un público determinado. Bueno, eu non é por facervos a rosca, pero igual pagaba antes entrada por vervos a vos que algunha banda que hai por aí circulando, Se agradecen as túas palabras.
pero non, bueno, o que falamos, o que ti ben dicías antes, non, que xa en por si hai un traballo por detrás, a propia comisión de festas teñen un mérito increíble, porque traballan a maioría delas todo o ano como auténticos leóns para chegar ese día e intentar levar pois o que eles consideran pois no seu momento pois a mellor orquesta, o mellor grupo bueno, e tamén lógicamente se teñen que adaptar pois tamén un pouquiño aos precios que hai no mercado e todo isto, non? Así, claro, non todos poden levar aos mellores porque senón sería el demonio. Se non tocaríades vosotros sempre, claro. Bueno, máis tamén teñen que vivir. No, ojalá fora así, pero no, é un poquinho eso. Entonces, bueno, volvendo ao tema de antes, o tema xurdeu así, pois no caso de, por exemplo, bueno, os tres xa viñamos xa de unha formación anterior. Tino foi un home que entrou tamén un poquinho na nosa vida así, digamos, de rebote, non? Pois nunha temporada que tuvo que facer unha sustitución. Aí foi onde xa nos conocemos un poquinho máis a fondo personalmente, porque profesionalmente era o que decías ti antes, o sea, xa era de sobra conocido e tiña pois unha trayectoria por atrás que avalaba que realmente é unha máquina no seu terreno, o sea. Entonces, bueno, aí nos conocemos un poquinho máis personalmente, entablamos unha boa amistade e nada, pois as cousas a veces xurden así, pois nós estábamos por un lado os tres pendientes dos tempos que estaban correndo, el pois tamén lle apetecía facer algo. E así pouco máis ou menos xurdeu a idea de facer Claxon e de salir adiante un poquinho por todas. Máis ou menos foi así, non, Manu? Ti como ves? A mí pillácheme de sorpresa, macho. Liácheme de mala maneira e agora mesmo non sabría dicir nin por que estou aquí, tío, na verdad. Bueno, decir, eu por exemplo a relación entre Alacrán, Guillermo ou Pablo, xa eu a conozco e moita xente a conocerá, pois eso, son músicos, xa tocaban xuntos, tal. Ti que eras un amigo que liaron de mala maneira, que meteron nesta aventura, sí, bueno. ou xa estabas metido de alguna forma no mundo este da verbena e das orquestas? Bueno, eu agora estaba fora, pero bueno, toquei moitos anos, tocaba teclados, e xa empecé a tocar con 13 anos, imagínate. O sea que algunha experiencia nesto teño, o sea. E despois nada, pois Portino, que somos amigos, cuñados e residentes en Pontevedra, pois nada, ali me falou e, bueno, pois nada, pa diante. E aquí estamos, metidos neste berenjenal e dentro de 5 anos estaremos felices da vida, pois disfrutando como enanos da agrupación que temos. Home, eu apostaría porque sí, sinceramente. Sí, seguro que sí. Que seguramente tamén non vai ser un camiño de rosas, que sempre van surgir problemas, pero bueno, iso pasa en todos os lados, é inevitable, sempre vai, pois eso, pasa algo, pois un ano é a crisis, outro ano é que non sei, a un músico houve que operarlle un brazo e estamos en pleno mes de agosto e resulta que o teclista rompeu unha mão xogando ao fútbol e está 15 días de baixa. E a ver como facemos para salir isto. O cantante pillou nunha corriente, está afónico perdido, estamos a día 15 de agosto. Como facemos? Sempre surgen problemas, pero bueno, pasan todas as formacións e acaban salindo pa diante. Iso o sabredes tan ben como a min ou mellor, que levades un montón de anos aí, e seguro que non é a primeira vez que tedes que torear con cousas polo estilo. No, cando estás nunha historia así, dependes de tantos factores que son determinantes, pero que non dependen de ti mesmo. De ti mesmo depende o espectáculo, nada máis. Ofrecer un bo espectáculo, pero despois a contratación, miles de cousas que non podes controlar ti. E non sempre depende solo de ti o espectáculo, porque hai veces... moitas veces non depende solo de ti, efectivamente. Porque hai veces que chegas o que falábamos antes de que o sector está profesionalizado, pero polo medio hai pequenas lagunas, e chegas aos sitios e te atopas con problemas de decir, pero vamos a ver, como non sabías que este generador pequeno non pode co equipo? Por exemplo, por decir unha das que te podes atopar por aí moi facilmente,
ou que chegas e di, é que hai un, onde vai o palco? Aquí, pero aquí non podo abrir, o que pasa unha liña de alta tensión. Pois non me din conta. Pois non é o mismo. Si cambia bastante. Cambia bastante, mil cousas polo estilo, que antes deu unha definición bastante boa Chapelo. Dixo, con todos os respetos aos panadeiros, hai moito panadeiro vendendo orquestas por aí. Sí. É verdade. Eu non creo que este todo tan profesionalizado como se pensa. Non penso que hai xa moitas lagunas. Eu penso que hai máis ben océanos, non lagunas, océanos. Moitas veces se culpa das agencias e das orquestas, non toda a culpa lla boto. Moitas veces as mismas agrupacións non se superan decir, non, eu con isto non trago, porque realmente o representante si, ou a agencia é fuerte, a parte ou que parece máis fuerte de entrada de todas as que hai, pero as agencias sin as orquestas se lle chantan todas e di, non, por aquí non tragamos, non teñen nada que hacer, non teñen nada que facer, porque dependen directamente das orquestas para o seu negocio, non hai outra opción. Sí, lógicamente, se non hai fariña non podes facer pan, eso está claro. O que pasa que houve aí nunha época que as agencias centrales parecían o Mesías, que como financiaban os palcos e esas cousas, os das orquestas pensaron, veu Dios a vernos, apareceu aquí en forma de representante, foi unha aparición. E despois o Mesías resulta que era máis ben predicador, máis que Mesías. Non sempre saliron ben, inda que sempre digo o mismo, non todo é malo, aportaron moitas cousas boas. Gracias ás agencias que financiaban ou que respondían económicamente a xente que había detrás, se puido desarrollar no aspecto técnico todo isto, por moitas veces eran, non é que as agencias pagaran, senón que figuraban como aval ou o dueño das agencias de isto vai se financiar en 5 anos e respondo eu de que se vai pagar isto, e gracias a isto pois, son posibles os montajes que distinguen as orquestas gallegas de todas as demais orquestas que hai por España adiante, que por un lado é moi bon porque nos distingue, traballar con vos medios sempre é máis fácil, por outro lado non sei hasta que punto é bon porque se está traballando todo o ano para pagar a hipoteca que temos sobre 4 rodas, pero bueno, algo de bon ten, aportaron cousas boas. Que pasa? Por outro lado, hai moitas cousas que se foron deixando pasar, que se meteron aí. Hai xente que non ten nin idea do que é subir a un palco, do que é facer un evento. Eu, cando tocaba, había representantes pos que toquei varias veces que nunca na vida vin diante miña. O sea, chegabas á festa, vai vir o da comisión, págache, xa vou, cando cobres o lunes xa arreglaremos na oficina, ou xa me ingresas na conta tanto o meu porcentaje, e ti chegabas ali, non sabías os horarios que suelen vir nas oficinas, estás ti solo e apareceche horario tal fecha de 10 a 5 a mañá. Como de 10 a 5 a mañá estou eu solo? Cantas horas pensan que vou tocar? Sí. Moitas cousas polo estilo, entonces chegabas, tiñas que andar buscando da comisión de festas por aí, oye, mira, pero como vamos facer? Non, xa me dixo de 10 a 5, pero como de 10 a 5? O representante me dixo, non hai problema, onde está o representante? Dixo que hoxe non podía vir. Bueno, xa que non che pase nada, que teñas que chamar o que falamos ás 5 da mañá. Tamén hai xente super preocupada que está aí. Eu, nas cousas que faigo, son dos que procuro ser así, estar aí, dar a cara, ter un mínimo de previsión. Logo podenche surgir problemas, e xa chegan os problemas que surgen sobre a marcha, e ainda cando intentas prever o máximo posible, sin falta de descuidar cousas. E logo mil cousas básicas, como eu penso que a labor do representante eu penso que é fundamental, sempre o pensei, incluso cando tocaba. O que pasa que a labor do representante para min é máis que cobrar o 10%. Ten máis cousas que eso, non é só firmar a festa e cobrar o 10%. É preocuparse de, pois eso, eu se traigo unha orquesta aquí ou calquer representante, vosotros vides desde Pontevedra, non tedes que saber pois onde poder ir dormir. Para min é fácil decir, pois vai ali, por qué? Porque eu conozco, eu son de aquí, e non me costa nada darvos chama a tal hostal ou a tal hotel,
que che van facer bon precio, que vas dormir tal, ou vai comer ali, que ali comes ben, fanche menudo día. Se realmente son máis cousas de preocuparse que de traballo, e de ver preocupación e de intentar facer as cousas, falar cunha comisión e organizar un horario. Mira, cunha orquesta toca 3 horas, ninguna orquesta che vai poñer pegas por tocar 20 minutos máis, por facer 4 bises. Unha vez que estás tocando, se hai veces que se a festa está animada, está casi chupido o corpo. Sí, a verdad que sí. Naide che vai poñer pegas. O que non va a tocar son 5 horas. Claro. Vanche tocar 3, se hai que tocar 20 minutos máis, naide vai poñer pegas. Vaise facer, non hai problema. Efectivamente. Pero, e logo, cousas básicas de... chegas para montar e che din, no, é que ahora non podes facer ruido, porque hai actividade. Pero tenemos que probar de alguna forma, o sea, hai cousas básicas que é máis de preocupación que de outra cousa, e iso lle deberían exigir as agencias, aos representantes, e as orquestas, cando non lle faigan, lle deberían de protestar as agencias. É dicir, ois, fulanito que te salí, eu cheguei ali, estuve mangado ali todo o día, nin apareceu, nin soupen nada del, tuve que buscarme a vida para todo, e gracias a Dios todo saleu ben, pero calquer día pode salir mal se traballamos así. Sí. Cousas básicas de, no, os das orquestas ben se apañan, xa enchufan eles no generador, xa se apañan eles para todo, non? Sí, fan a procesión, o vermú, sacan os santos, tiran non fai falta que veña o exorcista, de todo. Sí. Eso son, insisto, eso pasa en todas as agencias, non é unha crítica hacia unha, é unha crítica hacia todas. En todos os lados hai cousas boas, cousas malas. Outra das cousas que vosotros dixestes antes, moi importante, é a música en directo. Dentro das agencias, hoxe en día, afortunadamente, xa as orquestas a nivel profesional que figuran nesas agencias, a inmensa maioría apostan polo directo. Sí. Xa desapareceu, houve aí uns anos de atrás que había un pouquiño de todo, pero a inmensa maioría foron desaparecendo, o cal é fundamental. Para min ainda ten máis mérito agrupacións como a vos ou na que estades antes, que sendo un grupo, sendo 6, 7, non sodes 12 encima do escenario ou 15 como algunhas agrupacións, ainda é máis difícil facer riguroso directo cando só hai 6 intérpretes encima. Sí, claro, tes que adaptar un pouquiño a veces o tema pois a formación que tes en ese caso, non? O importante de tocar ese tipo de temas a veces é ser un pouquiño inteligentes a hora de facer o arranxo do tema en sí, non? Calquer tema se pode tocar e facer sonar ben, decente, sempre cando seas consciente da banda que tes atrás e aproveitar os miembros ben. Non ten moito máis secreto que ese. Quen fai os arreglos así un pouco? E quen decide un pouco o repertorio? Entre todos ou...? Pois sí, un pouquiño participamos todos da película. De feito, os temas traballamos todos no ensayo. Normalmente aquí te señalan a ti, se trae, bueno, se ve que ti debes de poñer algo máis de criterio, e poñer un pouco o teu criterio aí. En principio sí, se me colga o San Benito un pouquiño bueno, da elección dos temas, do repertorio e tal, pois non sei, botando ahora así unha visual, por exemplo, na pista 2 temos un tema que é moi conocido, é unha balada, realmente é unha balada, solo que nós ese tema, pois bueno, adaptámoslo un poquinho a nós, fixémoslo a ritmo de cumbia, e bueno, non deixa de ser un tema que esta versión sola vas escoitar si vas ver a Claxon, o sea, porque non existe unha versión como esta, o sea, foi feita por nós, concretamente Edgar Vero, pois foi un poquinho encargado de facer ese arranxo, de pasalo a cumbia, e a verdad que o resultado final pois foi moi interesante, vémoslo moi positivo, pois a veces eso, non, lavarlle a cara a un tema ou darlle outro punto de vista, outro ritmo ou cambiar cousas, eso, pero un poquinho facémolo todos, en xeral traemos o traballo, como se suele decir, ben aprendidiño da casa, despois ali no local de ensayo é onde xa empezamos a madurar ideas e a transformar a veces pois, o tema un pouquiño, levalo ao noso terreno. Non hai moito máis que... Si que é un dos secretos un pouco do que vosotros
seguides, non é tocar os temas tal cual veñen, porque Paixó gravou pois, o original. Efectivamente, ti colles o mellor, pois, lógicamente, un merengue onde hai 12 metales, pois nós somos 6, temos que adaptar ese merengue para que a nós nos sone ben. Non podemos pretender que nos sone como unha Big Bang. Non, lógico. Entonces un pouquiño É unha pregunta, que me dixeron que había un que parecía que o pasara esa Castrati, que cantaba aí agudo en falsete. Quen é o Castrati? Ese son eu, pero non deixan, tío. No, a verdade é que ese registro en esta formación abunda bastante. Quero decir, pois, por exemplo, Jacobo, o pianista, é un rapaz que domina bastante ben ese registro, o falsete. Edgar tamén, Roberto, incluso, pois tamén, de feito, temos o tema este tamén, que é o corte 3 do disco, o Perdóname, tema este que canta Pablo Alborán con Carmiño. Sí. Bien, e Roberto tamén se adapta moi ben a ese tipo de registros, o sea, quero decir que a ese nivel estamos bastante ben cubertos. A min concretamente isto mo dixo Mariano, que vos veu nesa primeira fecha en Carnota, e me dixo el, eu non sei como se chamaba o rapaz, pero había un que cantaba en falsete, tío, unha tesitura increíble, e aquilo sonaba que metía medo para baixo, que metía medo no bon sentido, en plan de que ben, non de meter medo, de espantar a xente. De feito foi a primeira persona que me falou de vos. O entrevistamos dalí a 2 días ou algo así desa fecha, que el vos veu ali en Carnota. Fomos comer, igual que con vos antes, comemos xuntos, tal. Me dixo, comendo, ois, por certo, sabes o de os de América, tal, que se montou aí o grupo este Claxon, tal. E sí, eu só sabía, tal, pero non os vi, todavía non. De feito, dixen, teño que chamar un día a Lacrán ou a Guillermo, tal, para traelos aquí. E me dixo, eu os vin en Carnota, e non me acordo, facía 2 días ou 3 días que fora esa fecha. E me dixo, tío, eso vai ser a hostia, eso está genial, teñen aí uns cantantes que non sei de onde os sacaron, pero que cantan a Dios, e a banda sona como un cañón, un montaje da leche. Bueno, a verdad que vos puxo polas nubes. Me dixo, iso vai ser a hostia. Dixo, vailles costar porque é o primeiro ano e tal, e facer un nombre costa nisto, pero a xente que o vexe iso vai ser a leche. De feito me decía, oi, se podes darlles un chollo, esta xente vai te deixar quedar ben, tal. Sí, bueno, Mariano tamén é unha persona que nos quere ben, entonces, bueno, agradecerlle tamén os comentarios e todo eso. Eso é moi importante para nós, a verdad, que ainda que sean amigos e xente que nos quere moito, pois, bueno, ter ese apoio por detrás, o que falamos sempre ao principio, se agradece moitísimo, moitísimo. E, bueno, pois, a ver si temos sorte. É que realmente entre as bandas, inda que se vende moitas veces por aí para o público unha supuesta rivalidade a veces entre os de certas, realmente logo a xente que estamos neste mundillo, no fondo todos máis ou menos nos conocemos porque é un círculo bastante cerrado e todos nos levamos ben. Pode haber unha rivalidade quizá nunha festa a hora de intentar levar a festa, cada un intenta defender o mellor posible o seu traballo e intentar pues, mover a festa, certa rivalidade, pero rivalidade sana, de intentar, pero logo a hora de baixas, esas rivalidades abaixo entre os compañeros non existen. No, todo o contrario. Hai xente, hai algúns que nos levamos mellor uns con outros, porque, ois, como na vida misma, o sea, non todos somos amigos, sempre hai xente que che cae mellor, xente que che cae peor, pero a hora de baixar, esa rivalidade eu nunca viví, nunca vi en naide. É máis rivalidade, penso, que de forofos de certas agrupacións que, sí, como me gusta moito esta banda, a outra non vale para nada, porque é a que máis competencia lle fai, ou quizá no mismo estilo, tal. Sí, por leválo ao mellor a algún terreno tamén algo parecido ao tema do fútbol, non? Sí. Indan que non tanto, pero non hai tanto forofo. Exactamente. Por desgracia para nosotros, ojalá encheran as orquestas un campo de 90.000 personas cada día. Exactamente, ojalá. Pero que fora cobrando €1 solo. Eso, despois xa vemos pois que, pois mira, os do Madrid, os do Barcelona,
o que falabas ti, acabaron son 90 minutos e o día seguinte andan a bicos e abrazos e a veces nós somos que andamos a discutir no bar que a ver que pasou coa aquela xogada. Sí. Isto é así Pues é algo moi parecido. Sí. De feito, é frecuente eso. Cando non estás moi lonxe a casa ou che cuadra dúas fechas que as orquestas cando viaxamos por aí prácticamente todas nos mismos cando vamos a Ponferrada hai 2 ou 3 hostales que é onde durmen todas as orquestas cando van, cando vas a Pontevedra o mismo. Sí. É frecuente no Brao baixar a comer deso, nun restaurante por aí dos que paramos e encontrarte pois ao mellor un 15 de agosto a 2 ou 3 orquestas e xuntarnos todos, comer xuntos, tomar o café xuntos, tal, e despois cada un vai pa festa e intenta facer o mellor pa sí, que isto. Sí, claro, é lógico. A música é moi bonita e tal, pero non deixa de ser un negocio, que hai que defendelo como calquera outro e... Por supuesto. O que falábamos antes, desto vive moita xente e vive todo o ano. E hai que exprimir todo o que se pode o Brao pa vivir o inverno. Que os invernos se fan moi largos neste mundillo. Uf, que tanto. Vosotros ainda por encima empezastes directamente con inverno sin ter Brao antes, o cal se fará ainda especialmente máis largo. Efectivamente. Pero bueno, xa chega casi a meta, xa está aí o mes de julio. Sí, a ver si damos arrancado e nada, ahora coa túa axuda xa se nos das unha fechiña como ben dixeste, hai que xa reventamos con todo. Eu prometo intentar dar incluso máis de unha. Bueno. Pero de intentar a conseguir eu cando estades na outra formación me costou, ao final acabei conseguindo que viñeredes un pouco pola zona. Sí, efectivamente. Pero bueno, non é fácil. É máis nos tempos de hoxe as comisións están moi fastidiadas, cada vez costa máis reunir os cartos dunha agrupación. As agrupacións non poden cobrar menos porque hai que desempeñar esa infraestructura que se leva, non é só o músico e tal. Hoxe en día hai moitos millóns de pesetas postos sobre 4 rodas rulando dun lado para outro, iso ten unha vida limitada. En 4 ou 5 anos hai que amortizalo porque despois xa empeza, hai que reformar o escenario que por ali non sei que, os focos aqueles cascaron, aquilo quedou anticuado, os telos empezan a ir rotos, as bombonas de hidráulica empezan a perder hidráulico por todos os lados. E iso por moito que coides o material, o sea, tens que estar encima sempre ou reparando ou cambiando. Bueno, pois vamos coitar outro tema do vosso novo disco, que por certo non o titulastes Claxon. Sí. Tal cual, igual que o grupo. En estado puro. En estado puro. Pon aquí, tedes un sello de Orquestas de Galicia no disco. Este sello que xa vin en varias formacións, que é exactamente? É un sello da discográfica, algún tipo de acuerdo debe ter por aí con algúns axentes ou con algunha axencia, sabes? Non é cousa do grupo, é cousa da discográfica. É cousa da discográfica. Sí. De onde foi grabado este disco? Foi grabado en Pontevedra, no estudio de Tino, precisamente, do noso técnico. No estudio... Con razón sonaba ben cando o escoitei. Claro. No, a verdade é que o gravei eu, tío. Sempre estou que me deixa a min puchicar na mesa, pero non me deixa. Dice que non. Pois aí non entendo, porque coa mesa non vas ligar. O de cantar... Digo eu, tío, é que aí está o tema, macho. Pero non me deixa. O de cantar o entendo porque lles levantabas as rapazas, pero... Sí, seguro. Vamos a escuchar esa versión, esa cumbia que me dijisteis que montarais, Están enamorados, el corte número 2 de este disco de la orquesta Claxon, que suena así en esta grabación. Quizás te puedas preguntar qué le hace falta a esta noche blanca, a nuestras vidas que han vivido tanto, que han visto mil colores de sábanas de seda.
Y cuando llueve te gusta caminar, vas abrazándome sin prisa aunque te enojes. Amor mío, lo nuestro es como es toda una aventura, no le hace falta nada y ya estoy aquí, tan enamorado de ti, que la noche dura un poco más, el sueño de una ciudad que ve nuestras caras la humedad, y te haré compañía más allá de la vida, yo te juro que arriba yo te amaré más, tan enamorado de ti, que la noche dura un poco más. La mañana nos traerá un canto nuevo de pájaros alegres. Amor mío, así es la vida juntos, los locos de repente, sonriéndole a la gente que nos ve pasar, tan enamorado de ti, que la noche dura un poco más, viajar a tu lado en el tren, un sueño difícil de creer, y te haré compañía más allá de la vida, yo te juro que arriba yo te amaré más, tan enamorado de ti, que la noche dura un poco más. Claxon. ¿Cómo? Tan enamorado de ti, y ahora la noche me sabe a tus besos. No le hace falta nada más, nuestro amor es así. Yo te amo, yo te quiero a ti, a ti. ¿Cómo? Tan enamorado de ti, y ya me voy. Fórmula Fan, la música positiva. Palco Directo con Rubén Romeo. Bueno amigos, y cuando apenas quedan 15 minutos para que lleguemos a las 5 de la tarde, vamos a encarar ya la recta final de este programa de hoy. Y lo hacemos aquí con nuestros amigos del grupo Claxon, que me queda una pregunta por hacerles importante, en este caso. ¿De dónde sale el nombre de Claxon? Eso me parece, por las señales que me hacen, que le toca a Manuel. A pregunta que nunca quixera escoitar, tío. A pregunta que nunca quisiera escoitar. Sí. Aparte, Claxon con 2X. Sí. Me imagino que tendrá su significado. Pois pode telo. Non che dixo que non, pero... Lo de las 2X es como los dos rombos o algo así, para mayores de edad o... Claro, música para mayores. Música para mayores. Sí. Sí.
Pois nada, gustaríame dicir que foi unha confluencia dos astros e tal, pero non, foi un nombre que me gustou e punto, tampouco ten moito máis alá. E foi, teño que dicir que foi elegido entre, non sei, pero 50 nombres, o sea que tan malo non será. Non, para nada digo que sea malo, por de donde saleu. Casi todas as agrupacións suelen ter un origen, por algo se chaman desa maneira, suele ter algún significado, inda que moitas veces te olvidado, porque o mellor é un nombre que se recuperou dunha orquesta de fai 50 anos, e os que están agora, pois o mellor xa non teñen nin idea de por que se chama así ou tal. Pero este non hai ningún motivo especial. Non foi por un bocinazo que deu alguén ou algo. Nada. É un grupo que pita moi ben, pero non ten nada que ver con eso, desde logo. Mellor con claxons tú seguro que sona. Mellor, eso segurísimo. Sí, seguro que sí. Parecese máis a bocina dun barco con claxon normal dun coche. Sí. Bueno, pois aparte diso, non sei se vos deixo un pouco vosotros os micros. Podemos definir así un pouquiño, se queredes, os compañeiros que non están aquí, que os vades definindo vosotros así un pouco, como é, por exemplo, pois Edgar, que era o que oíamos cantar. De onde veu Edgar? Cale... Adiante, Pablo. No, Edgar, o sea, me presentaron, o sea que tampouco localicé. A mí presentaronme un rapaz cubano, nada, non podo dicir moito del porque hai uns meses que o coñezo nada máis. O que si sei é que, vamos, tanto con el como Jacob e Roberto son rapaces encantadores, grandes colegas, fantásticos músicos, eso sí. Entonces eso para mí é unha satisfacción enorme, ¿no? Edgar toca teclados, toca saxo, guitarra, canta, fantástico, é dicir, estupendo. Roberto, aparte de cantar, toca tamén guitarra, toca saxo, toca tamén piano. Sodes todos multiusos, polo que vexo. Bueno, aí as novas formacións tiveron tamén probablemente mellor máis posibilidades que algúns que levamos a mellor anos, e cando empezamos ti tamén non eres máis novo que a min, pero sabes precisamente que as cousas antes eran diferentes, había que aprender un pouco de outra forma, e agora xente a mellor pues, ten máis posibilidades, hai máis medios, ¿no? para aprender máis, ¿no? Pero sobre todo algo que había malo antes, cando quería estudiar música prácticamente estabas obligado a estudiar clásica. Sí, estudiar clásicos tamén está ben, porque te forma ben, pero, bueno, hai cousas que son de música popular, e a veces, pues eso, hoxe, por exemplo, hai formas de estudiar tamén música popular. Antes había que estudiarla, pues... Primeiro, antes tiñas que estudiar clásica e logo cambiar un pouco moitas das cousas que che dixeron, porque, claro, a clásica se toca unha maneira, se expresa unha maneira, cada estilo ten, pues, a música de verbena ou de festa se toca de outra maneira, se expresa de outra maneira, o jazz de outra, o rock de outra. Entonces, coa clásica daban xa técnica e logo tiñas un pouco que indagar ti mismo a ver como sonaban, ou ir a xunto de alguén que levara tempo tocando e que che dixera, no, mira, que isto non é tanto así, non é outro estilo, tens que adaptarte a isto, tal. Hoxe en día xa hai máis, ves, non só conservatorios, hai moitas escuela moderna de música, de tal, que así todos os concellos, outro gran avance que ora calquera rapaz que vai ao instituto xa lle dá unha noción básica de solfeo e tal. Antiguamente tiñas 2 anos de música en primeiro de BUP, en octavo de GB, no que che enseñaban a tocar dúas conachadas nunha flauta de xoguete. Se contaban un pouquiño da vida de Mozart e de Beethoven, carretera. Eu non tive nin esa sorte, porque na miña época non había música, non existía. Me refiro, digamos, no ensino convencional non existía. Entonces o que aprendí foi por a miña conta. Eu sí que a tuven, que de feito se facía un pouco chocante, pois eso, se estabas en quinto de conservatorio, sexto ou tal, que estabas empezando a dar historia da música, tal. Chegaba, claro, a profesora bueno, pois, clase de música, tedes que comprar unha flauta destas de xoguete que xa non a vendían nas tiendas de música, senón que as comprabas nas librerías. Na librería. Sí. Comprabas a flauta esa e che enseñaban a facer a escala de do
pero unha escala, o sea, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, e xa está. E decía, moi ben, primeiro trimestre aprobado. Joder. Todo un logro. Todo un logro. E despois che dicían que nacer un cativo que se chamaba Mozart, aló por Viena, que con 5 anos compuxo algún que outro tema, che poñían 2 grabacións de A Flauta Mágica e a Quinta Sinfonía de Beethoven, se falaba un poquinho de Beethoven tamén, se te acordabas do nombre de onde nacera, fin de curso aprobado, xa está, xa sabes de música. O cal penso que di bastante pouco do sistema de enseñanza que tiñemos aquí. Xa te digo que a música sempre foi unha asignatura pendiente, no? O sea, na escola na secundaria sempre se estudiou pintura, escultura, arquitectura como artes tal. A música ni se citaba moitas veces, o sea que nese sentido agora están cambiando as cousas por sorte, ¿no? Pero bueno, falta moito. Sigue sendo unha maría, sigue sendo unha cosa que a xente non sabe ubicala, ¿no? Porque ao fin e ao cabo dunha escultura tocas a obra, dunha arquitectura ves un edificio, e unha pintura ves. A música, en canto tocas, pasou, é unha cosa inmaterial, ¿no? Están as partituras e están as grabacións, pero en si mesmo tocas, cantas e pasou eses 30 segundos e adiós. O sea, non podes coller a música e gardala. Vou coller esta música e gardo, non? É imposible. Entón a xente non sabe onde meter a súa música. Un segundiño que me parece que temos unha chamada. Hola, boas tardes. Moi buenas, caballero. Hombre, amigo Julián, o máis fiel dos oyentes que temos neste programa. Sí, pero o fiel vai estirar das orellas a usted. Por que me vai tirar das orellas a min? A ver, conteme. Dígalle ao técnico que na zona da Coruña 0,0. 0,0. Exactamente, non se escoita nada. A 99.6. Exactamente, correcto. Bueno, pois xa o aviso ahora mismo o técnico a ver que é o que pasou, que na 99.6 non estamos sonando. E dille a esa xente de parte miña do pouco que escoitei, de puta madre. Bueno, pois xa yo podes dicir ti mismo que te están escoitando, Julián. Bueno, pois non, a que hora xa tiñen de guardia. Dille de parte miña de maravilla, Moitas gracias, Julián. E sabes ti que eu son destes que me gusta a cousa bonita. Sinceramente, me acabas de sorprender. Sí, señor. Porque sei que ti eres máis así de outro estilo, non tan... Me acaba de sorprender, a túa xa, pero unha cousa é escoitar unha cousa fina, amigo, como esa xente. Sí, a verdad que son unos grandísimos músicos e mellores personas. Gostaríame velos en directo. Pois eso non está a túa man cando queiras. Non te preocupes, se un día faigo unha escapada a velos, avísote e así matamos 2 pedras dun tiro. Nos vemos ti e máis eu e máis vamos a velos. Moi ben, Rubén, moi ben. Bueno, pois ella esa xente, ánimo para arriba. Moitas gracias. Para arriba que van triunfar, verás. Gracias. Gracias, Julián. Hala, chavales. Chao. Chao. Un saludiño, gracias. Pois este sí que é un fiel oyente. Xa no outro programa de radio que tiña era o máis fiel dos oyentes. En canto volví a radio volveu a enganchar aquí. Que ben. Sí, sí. Desta xente que dá gusto toparse. Aparte eu conocín personalmente xa cando eu tocaba, que el estuvo na comisión de festas e levou o grupo do que eu tocaba. E xa me acordo cando fóramos a tocar, eu era fora a cobrar a súa casa tal. Teño os cartos na casa, ven a casa que vamos cobrar. Estaba ali o pedo, campo a festa, non? Mentres tocaba outro grupo. E fomos a casa destos da comisión de festas de unha vez que vas a casa, non? Ás 4 da mañá, tens que comer algo, tens que beber, tens que tal. Non, mira, é que me parece mal, toma un chupito, toma, e se non lle tomabas algo casi lle parecía mal. A xentiña é moi amable en general. É increíble, tanto el como a súa familia, super boa xente, unha pasada esta xente. Dos que dá gusto desta xente que garda recordo anos despois que dis, me acordo cando fun, que sería daquel señor da festa dali. Pois Julián é un deses. Sí, a verdad que se fan vos amigos por aí adiante, a verdad que sí. Sí, grandísima persona. Bueno, pois vamos vos ir despedindo porque se nos acaba o tempo. Non sin antes darvos as gracias unha vez máis por estar aquí. Sei que ahora empezo o brao e vos estou fascinando así un dos días que ao mellor podedes pasar coa familia, que de hora en adiante xa son menos. Vos estou fascinando así un día, e máis vosotros que vides desde lonxe, non é o caso de algunhas. Bueno, antes Chapelo tamén veu desde a lo das Rías Baixas. Sí. Pero bueno, para min
ainda é máis especial cando vides eso de Pontevedra ou de Ourense ou de tal, alguén que ven desde Coruña, que ten moito mérito, yo agradezco exactamente igual, claro, pero lle é máis fácil que vir desde as Rías Baixas. Entonces, moitísimas gracias no meu nombre, no dos meus compañeiros da radio. Sabedes que aquí tedes a vosa casa, para o que queirades, cando queirades volver, vides aquí, e se vides todos, vos meto nese brete de cantar un tema a capela aquí en directo. Eso está feito. Está feito. Así a xente escoita en vivo, en directo. Claro. Efectivamente, aparte a nos encanta ese tipo de retos, a verdad que sí. Pues mira, así de fácil, vides outro día todos e organizamos esa festa gastronómica. Eso está que feito. temos aí pendiente. Está feito. Nada, darchas gracias a ti por invitarnos ao teu programa e nada, darlle un saludo, abrazo aos teus oyentes, ao programa, que teñas moita suerte nas ondas e bueno, e pouco máis, que o dito, que cando ti queiras aquí estamos para o que ti necesites, para o que queiras. Moi ben, pois nos vamos despedir con algo moi especial que traedes no disco, un tema que di Mi Buenos Aires querido, unha adaptación dun tango mítico, que me dixedes que é unha adaptación tamén un pouco ao vosso estilo, algo peculiar. Suena el grupo Claxon y lo hace así en su último trabajo discográfico. Aires querido, cuando yo te vuelva a ver, no habrá más pena ni olvido. El farolito de la calle en que nací fue centinela de mis promesas de amor. Bajo su quieta lucecita yo la vi, a mi pebeta luminosa como un sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver, ciudad porteña de mi único querer, oigo la queja de un bandoneón, dentro del pecho pide rienda al corazón. Mi Buenos Aires, tierra florida, donde mi vida terminaré. Bajo tu amparo no hay desengaños, vuelan los años, se olvida el dolor. En caravana los recuerdos pasan con una estela dulce de emoción. Quiero que sepas que al